estamos emitindo un volumen de dióxido de carbono superior ao do ano 1990, para dar unha idea. Entón, iso quere decir que a situación é importante. Por outro lado, con respecto, se mira precisamente a emisión con relación ás toneladas que se emiten por habitante ou as toneladas que se emiten por quilómetro cuadrado. Pois ben, tanto nun caso como noutro, duplicamos as emisións que se producen no Estado español. Dentro da Unión Europea, actualmente hai poucos países que emitan máis que o Estado español e, polo tanto, máis que Galicia. Entón, nos encontramos que hai 3-4 países que superan os 11 toneladas por habitante. Nós estamos emitindo 11 toneladas por habitante, o Estado español non chega a 6 toneladas por habitante. Polo tanto, a situación é que realmente non avanzamos moito nestes últimos anos, senón que máis ben estamos estancados e cunha contaminación que evidentemente non nos corresponde nin por xeografía, nin por población, nin por Producto Interior Bruto, nin por nivel de vida, nin por nada de nada. É dicir, que nos encontramos que é unha situación que supera con moito a media de calquer país europeo. Mellorou a situación ambiental con respecto ao dióxido de azufre, mellorou moito por un motivo. É dicir, estas industrias, cando eu fixen a tesis, emitían cerca de 500 e pico mil toneladas de dióxido de azufre, que era o principal responsable. Despois das dúas normativas europeas que obligaron a reducir as emisións de dióxido de azufre e de outros gases, actualmente emiten 12.000 toneladas. Antes representaba a nivel do Estado español a terceira parte, é dicir, un de cada 3 toneladas de dióxido de azufre que salía á atmósfera era galego. Era, galego, procedencia xeográfica, non galego, senón das industrias térmicas de Meirama e As Pontes. Con esta reducción que houbo actualmente, tan só chega ao 20%, é dicir, o 20% de todo o dióxido de azufre no mercado de emisións, me refiero, é dicir, que me estou referindo ás grandes empresas e non á población en conxunto, porque aí hai sectores que non están no mercado de emisións. Entonces, aí, aproximadamente o 20% de todo o que sale do Estado español ten procedencia das centrales térmicas que estaban en Galicia, non? Entonces, a situación a nivel de choiva ácida mellorou un montón, pero non mellorou porque as empresas se dirán conta e a nivel oficial o goberno lle obligara, senón porque tuveron que esperar as normativas europeas recientes, moi recientes aínda, para verse obligados a que estas industrias corrixiran a contaminación que aínda así sigue sendo moi elevada, por suposto, porque digamos que a térmica das Pontes era a primeira de contaminación de todo o Estado español e estaba entre as 15 primeiras no ranking de todas da Unión Europea, co que quer decir que realmente era supercontaminante. Viñeron nos anos 60, 70, 80 unha serie de industrias que son industrias de enclave, industrias grandes consumidores de electricidade, industrias grandes devoradoras, por así decirlo, de materias primas, non só auga, senón tamén combustibles, primeiro o lignito, por exemplo, antiguamente, ou electricidade, que son fundamentales. Entón, nos encontramos que esas industrias veñen aquí a sentarse, porque temos unhas materias primas baratas, e tamén neses anos tiñamos abundante mão de obra que podían, digamos, eles utilizar con salarios baixos, non? Entón, logo, se añadimos que había unha sensibilidade moi baixa da población con respecto á contaminación e que a nivel gubernamental ou a nivel oficial lle diron todo tipo de facilidades, entón nos encontramos que esas series de industrias electrointensivas, por exemplo, que viñeron a instalarse a Galicia, non foron a instalarse a outros lados, e a prova deso é que realmente están consumindo un volumen de electricidade tremendo comparado co que, digamos, é outro tipo de industrias. Pensemos que en Galicia temos aproximadamente 13.000 industrias pequenas e medianas e grandes, pero das 13.000 tan só son 15 ou 20 as que son altamente contaminantes, e esas altamente contaminantes son produto de multinacionales e de grandes empresas de capital español nuns casos ou americano noutros, que viñeron a instalarse precisamente a Galicia aproveitándose dunha situación determinada de facilidade que lle ofreceron desde o goberno, claro. O mercado de emisións, que desde o ano 2005 está, digamos, actualizado e tratando de que se reduzcan as emisións en todos os países, levou consigo, provocou que no Estado español se reducira o 36%
o 36%, que non é pouco, de todas as emisións contaminantes. Pero me estou referindo a España. En Galicia eso non sucedeu. É dicir, que mentras o mercado de emisións que controla a maior parte das grandes industrias contaminantes, pois foron reducindo obligatoriamente por precisamente a normativa europea, aquí en Galicia non sucedeu así. E entón estamos nunha situación similar a de anos pasados, é dicir que, aínda que o mercado de emisións provocou que se rebaixaran as emisións en moitos países, sobre todo porque o precio no mercado de emisións, o precio do que é a tonelada de CO2 foi moi baixo, desde o ano pasado agora se disparou, pasou a 25 euros cando antes estaba a 3 ou a 4 euros ou a menos, non? Entón resulta que ao principio non servía para que rebaixaran as emisións. Aquí é o detonante de que haxa industrias que vayan a provocar un parón, é dicir, que precisamente non poden pagar eses precios ou non queren pagar eses precios, e entón o resultado final é que algunhas desas industrias están vendo a posibilidade de abandonar o país para irse a outro lugar, non? As electrointensivas viñeron a Galicia porque tiñamos enerxía barata e abundante, fundamentalmente. Entón nos encontramos que esas industrias estiveron sempre apoiadas desde o sistema gubernamental e ao mesmo tempo beneficiadas de unhas, digamos, de unhas tarifas que non temos os demais ciudadanos. Esas tarifas eran a tarifa famosa G4 de outras épocas, e logo viñeron unha serie de tarifas novas e de poxas de subastas que había que beneficiaban, en donde sacaban cuantiosos beneficios multimillonarios, é dicir, que eran de centos de millóns que lle daban para que estas industrias se asentaran aquí. En este momento tamén está o tema da fuga do carbono, que empresas que podían estar producindo en China ou estar producindo noutros países a baixos precios e que resulta que queren mantelas aquí e, por lo tanto, lle dan cuantiosos beneficios cuantiosos beneficios económicos con tarifas determinadas para que se sigan mantendo aquí. A situación é que, a pregunta é, que fixeron estas industrias durante tantos anos traballando no noso país para poñer en marcha sistemas propios de produción eléctrica, é dicir, unha industria electrointensiva desde o primeiro momento, ano 70, cando se instala, pois hasta a actualidade tuvo tempo de sobra para buscar alternativas variadas, é dicir, de produción propia, por exemplo, ou buscar alternativas como pode ser buscar electricidade barata en medios renovables, como sucede, é curioso que Alcoa diga que quere precisamente ter barata enerxía cando en Suecia e en Noruega fixo convenios para ter solo enerxía renovable, é dicir, ali solo consume enerxía renovable, en cambio aquí eran as pontes a que lle suministraba de carbón, a que lle suministraba primeiro de lignito e despois de carbón de importación, a que lle suministraba electricidade, co cal non só é importante que consuma moita electricidade, sino que tira de unha contaminación moi alta, porque esa electricidade que consume se produce a nivel térmico, provocando cuantiosos e importantes problemas de contaminación no ambiente, non só de gases de efecto invernadeiro, sino de acidificación ou tamén precisamente de destrucción da capa do ozono. Entón nos encontramos que estas industrias teñen, digamos, un arrastre de contaminación moi grande, non só por a electricidade que consumen, sino por todo o que é indirectamente CO2. Entonces, estas industrias, evidentemente, agora van a ser de novo beneficiadas con ese estatuto e eu creo que aí hai unha débeda histórica co noso país en donde estas industrias, antes de pensar en ter tantos beneficios do apoio oficial, pois deberían pensar en revertir algo á sociedade onde están e non poden amenazar continuamente a sociedade dicindo que se marchan, que despiden e que además queren de forma privilexiada que lle den autorización para seguir contaminando máis do que a legislación vixente lle permite, como é o caso do flúor. Entón, estas industrias, evidentemente, están acostumbradas a estar sempre presionando o que son as instancias oficiales e salir ganando sempre porque sempre ceden as instancias oficiales as súas demandas, non? Esa é a situación. É un error desde o meu punto de vista, porque unha industria que demanda o 68% da electricidade da provincia de Lugo, por exemplo, e que demanda o 85% da demanda industrial da provincia de Lugo, é dicir, que é
monstruosidade, é dicir, que é un xigante devorando electricidade, pois evidentemente aí non se lle plantan dicindo, bueno, é que hai outras moitas industrias que co diñeiro que nos lle vamos a dar a ustedes podían estar creando outros postos de traballo, porque Alcoa, concretamente na provincia de Lugo, a pregunta é onde está a industria da segunda transformación ou das transformacións do aluminio, porque desde fai 5 anos se instalaron en Tarragona, en Sevilla, en un montón de lugares diversos, pois plantas de envasado de latas, por exemplo, a partir do aluminio que se fabrica. Aquí gastaron, bueno, esas industrias arrastran por centos de postos de traballo, e además centos de millóns que son de inversión. A pregunta é, e aquí, onde está esa inversión na transformación do aluminio na provincia de Lugo? Porque eu non conozco que existan fábricas de envases, e logo as importamos, porque o curioso é que para a alimentación ou para a fabricación de cervezas ou para calquer outro tipo de alimentos, pois compramos esas latas no mercado do Estado español. Entonces, podía estar pegado a estas grandes industrias e, sin embargo, non hai. É dicir, que a industria transformadora, que é a que dá máis postos de traballo e a que dá menos contaminación, entonces é a que nos interesa, porque é a que realmente económicamente é máis interesante. Esa non a temos en Galicia, esa queda no Levante, queda en Madrid, queda en Andalucía, pero aquí queda a contaminación, que é o mismo que pasa que a electricidade, non? É dicir, aquí producimos electricidade e outros lugares non teñen a contaminación da produción de electricidade. Nos, neste momento, temos unha potencia de 11.000 megavatios e Madrid, estou dicindo a segunda potencia económica despois de Cataluña, pois resulta que ten 400 e pico megavatios, é dicir, de 11.000 a 400 e pico. E entonces, onde queda a contaminación? Eles son privilexiados porque non teñen a contaminación da produción eléctrica e, sin embargo, disfrutan de algo que producimos nós e que aquí realmente non nos dá beneficio, porque só son as empresas estranxeiras as que están sacando beneficio e non queda no país, porque además cotizan en Madrid ou en Barcelona ou en Bilbao ou noutros lados, non? É dicir, que ao final o beneficio é cero. Bueno, as empresas traballan en Galicia, curiosamente, como en terreno conquistado. É dicir, que aquí viñeron da man de fontes oficiais e, ademais, se asentaron e calquera día levantan o voo, se marchan, porque xa cumpriron o seu obxectivo. Estas industrias, ademais, son industrias que ao cabo de 40 anos, 50 anos, quedan obsoletas. Quedan obsoletas por a tecnoloxía, por exemplo, a tecnoloxía do aluminio agora, no ano 24, empezan a poñer unha nova tecnoloxía en marcha, xa que está en Pensilvania neste momento en funcionamento, e que poñerán en toda Europa, nas fábricas. E todo isto que hai aquí queda obsoleto, non serve para nada, porque é unha tecnoloxía máis eficiente, e é unha tecnoloxía que aforra contaminación e é unha tecnoloxía que lle dá máis beneficios. Entón, aquí as empresas se moven por beneficios. Entón, a cuestión está en que no futuro o aluminio non se producirá da mesma forma que se está producindo actualmente, pero que, ademais, estas industrias, se non fan modificacións despois de pasar 40 anos, se non fan transformacións e se non se actualizan, pois quedan obsoletas. Entón, esa obsolescencia é o que provoca que algunhas empresas, chegado ao final do seu ciclo, decidan marcharse porque lle sale máis barato olvidarse desto e montar unha nova planta con maiores beneficios, non? Eso pasa incluso porque é tan fácil, logo falamos, se queres, porque é tan fácil no caso das centrales térmicas que non rechacen as empresas abandonar as centrales térmicas, porque nas centrales térmicas están tendo beneficios do 7 ou 8% e na eólica están tendo beneficios do 16%. Entonces, claro, é máis rentable olvidarse de todo o que teñen feito e montar algo novo que transformar e modificar e actualizar e tratar de contaminar menos que as industrias que teñen actualmente en funcionamento, non? As valoran, que é o que fixo as Pontes, non? Valorou se era preferible invertir unha cantidad de diñeiro en actualizar para poñer as mellores, digamos, normas de anticontaminación que lle obligaba a Europa, ou se era preferible dedicar ese diñeiro ou outro diñeiro para outros obxectivos. Entón, elixiu outros obxectivos, pero non porque nos fixeran caso a nós anticontaminación, que falamos de que precisamente tiñen que reducir a contaminación. Non, as Pontes tiñan que reducir a contaminación no ano 90,
É dicir, cando realmente se decía que emitía 514.000 toneladas de dióxido de azufre, hoxe emite 12.000, é dicir, que ocorre? Que foi reducindo moito porque a normativa europea lle obligou durante anos a actualizarse, non? Pero, sin embargo, agora, nesta última, pois preferiu, chegado a un punto en que prefere xa elixir outro, posiblemente elixir outro lugar. Estas empresas, como digo, pois agora encontraron un filón no que é a enerxía solar e a enerxía eólica. Antes falaba de que era cuestión de intereses económicos, as empresas se moven por eso. Entón, a cuestión está en que lle está dando neste momento maior rendemento ese tipo de enerxía renovable, duplican, xa digo, e incluso superan duplicar os beneficios que teñen anuales. Entón, neste momento, pois, están volcados en parques eólicos por donde sea, e de feito non hai máis que ver que no último ano aquí en Galicia, pois, 500 megavatios de nova produción eólica. Unha planta como a das Pontes, de 1.400 megavatios, non pode funcionar con biomasa porque necesitaría toda a biomasa de Galicia, de Asturias, de Cantabria, do País Vasco e de outros lugares. É dicir, eso sería devorar, digamos, non só madeira, sino restos vegetales ou produtos vegetales, non? Entón, non é factible, por así decirlo. Segundo, traería contaminación, porque a biomasa, aínda que non se contabiliza unha cousa que non se contabilice, porque se produce o CO2 e ese CO2 se recolle por as plantas e logo despois se almacena na vegetación e demais, pero eso é contabilidade. O que é realidade é que non podemos estar pensando en sumideiros de CO2, o que temos que pensar é en non emitir CO2, non en sumideiros. Entón, non vexamos a solución como que xa temos sumideiros, podemos botar o que queiramos. Non é eso. É dicir, que nos encontramos en que é falsa alternativa. É dicir, que a biomasa non me parece que sea unha alternativa. Neste momento están instalando, que empezará a funcionar dentro de uns meses, unha planta de biomasa de 50 megavatios. Eu estou falando de unha planta de 1.400 megavatios. Aínda así, a de 50 megavatios, pois ten que recorrer un amplio radio para recoller todos os produtos que hai, e máis, se fala de cultivos, por exemplo, de eucalipto para esta planta, co cal pois sería tremendo, non? Entón, nos encontramos que non só son restos forestales, sino que incluso serían cultivos forestales para queimar, co cal sería tremendo. E por outro lado, os lodos, evidentemente aquí hai un problema, que é o problema que teñen as depuradoras, que teñen algunhas empresas cos lodos, pero a alternativa non é tirarlos en frente á illa de Sálvora, como están facendo, os lodos dos portos e demais, senón que tampouco é unha alternativa queimalos, porque cando se queiman, ainda que teñen un poder enerxético notable, pero cando se queiman emiten a atmósfera metales pesados e produtos, digamos, que son canceríxenos, que son disruptores hormonais e que son altamente peligrosos para a saúde e para a vida, non só humana, senón tamén dos animales e das plantas. É dicir, que altera todo o que son os ecosistemas. Co cal, quero dicir que nin é unha alternativa a biomasa para unha central térmica como a que temos aí, nin tampouco é unha alternativa a queimar os lodos aí, é dicir, que unha incineración de lodos sería tremenda. Bueno, penso que, como decía antes, estas centrales xa contaminaron dabondo, non hai que buscar unha nova alternativa para elas, eu penso que tiñan que estar pechadas desde fai tempo, hai que pensar que tanto Meirama como as Pontes emiten 10 millóns de toneladas de CO2 e o que emitimos, o que se bota en toda Galicia, son 30 millóns, é dicir, que a terceira parte de todas as emisións de gases de efecto invernadeiro proceden de dúas térmicas, unha dela que xa anunciou que cerraba e a outra que está en stand-by, é dicir, que non sabemos como vai acabar, pero esperemos que acabe igual que Meirama, pechando. E iso significa aproximadamente o seguinte: a terceira parte de todo o CO2 procede dai, e a terceira parte de todas as emisións de partículas, de todas as emisións de mercurio e de todas as emisións de óxidos de nitróxeno proceden dai, como tamén proceden a mitad de todo o SO2, é dicir, a mitad de todo o dióxido de azufre, que é un gas acidificante e provocador, por así decirlo, de choiva ácida no noso medio,
A mitad de todo eso procede das centrales térmicas. Entón nos encontramos en que cerrar estas dúas grandes, digamos, contaminantes vai a significar unha mellora tremenda, mellora espectacular, podemos decir, para o que é o medio ambiente e para a saúde humana, porque non olvidemos que todo eso ten repercusións a nivel de saúde. É dicir, hai 3.000 personas con morte prematura provocada pola contaminación atmosférica, da cal teñen boa parte a culpa estas grandes empresas que agora están, digamos, en actualidad. Bueno, a transición, desde o goberno hai un borrador sobre a transición xusta e fala de decenas ou casi centenares de medidas para tratar de que esa sea xusta. É dicir que a cuestión fundamental é ver que cando hai uns traballadores que están nunha industria e van a ter as consecuencias de pechar esa industria, o primeiro que hai que pedir é unha transición directa, é dicir que os postos de traballo que teñen nesa industria, pois que pasen directamente a outras industrias que teñan as empresas, porque Endesa aquí ten outro tipo de instalacións. Iso sería o primeiro, unha transición directa, digamos, dos traballadores para que non perdan os postos de traballo, que pode ser factible facilmente, porque xa digo que estas industrias teñen varios tipos de complexos ou instalacións na mesma xeografía. Por outro lado, nos encontramos de que é necesario na transición xusta falar non só de industrias contaminantes, senón hai que falar de mobilidade, do transporte, hai que falar, pois, por exemplo, do urbanismo, hai que falar de aforro enerxético, hai que falar de moitos aspectos. Entonces, habría que, digamos, elaborar, e de feito aplicalo, pois toda unha serie de medidas que levarán consigo que non só nos devolvan un pouco da deuda histórica que deben estas empresas, sino tamén de todo o que se relaciona con todos os sectores sociales. Antes falaba de que temos 11.000 megavatios de potencia, cerrar 1.900 entre as dúas, entre Meirama e As Pontes, podría pensarse que iso é problemático, que yo pregunten a Madrid con 400 megavatios, é dicir, que nos encontramos en que nos seguimos autoabastecendo, é dicir, que exportamos entre o 35 e o 40 e tantos % de toda a electricidade que producimos. No caso de pechar as dúas Meirama e As Pontes, pois resulta que non hai problema, porque aí hai dúas centrales de ciclo combinado de gas que poden estar producindo a mesma cantidad da que estaban suministrando As Pontes e Meirama. Por qué? Porque a eficiencia de As Pontes e Meirama é dun 33%. A eficiencia, o queimar carbón, se perden 2 kilovatios no aire e 1 kilovatio é o que pasa aos fíos para consumo. Pero no caso das de ciclo combinado a gas, só se perde un dos tres, é dicir, a súa eficiencia é superior, chega casi ao 60%. Entón nos encontramos que, aínda tendo menos potencias de ciclo combinado, son capaces de producir casi tanta electricidade como as que producirían as de carbón. E, por outro lado, están tan a prisa co tema dos parques eólicos que van a velocidade de vértigo, é dicir, pensar que nun ano se proyectan e ao mesmo tempo van a estar en marcha 500 megavatios e así teñen previsto, porque ti miras os informes que hai sobre eólica en Galicia e vai haber 500 megavatios novos cada ano. Hasta cando? Hasta o ano 2025, 2030, non se sabe. É dicir que teremos os montes todos inzaos, por así decirlo, no futuro de parques eólicos se non se para o proceso. Bueno, pois a enerxía eólica, tal e como se está instalando no noso país, é un verdadeiro disparate. É dicir, se está alterando a paisaxe de forma brutal, se están facendo pistas en zonas protegidas, en zonas de hábitat 2000 ou en zonas que son reservas, por así decirlo, e ao mesmo tempo se está destruindo a nivel arqueolóxico, se está destruindo a nivel do noso patrimonio, non só natural, sino arqueolóxico. En definitiva, que hai todo, non hai máis que ver as protestas de asociacións de veciños, as protestas dos grupos ecoloxistas e todo o que se está observando a nivel de o que se está vendo, que é un verdadeiro disparate. Entonces, incluso hai parques neste momento parados a nivel xudicial
precisamente por estas causas, o cal demostra de que realmente o están facendo moi mal. A cuestión é que hai outras alternativas, por exemplo, a enerxía solar en Galicia pois é simbólica, e, sin embargo, podía estar producindo unha gran cantidad de electricidade. Se Alemania neste momento está producindo unha importante cantidad, nós estamos nun lugar en donde precisamente na produción solar podía ser moito maior. Por outro lado, está abandonada a posibilidade de enerxía eólica ou a enerxía maremotriz, que non se investiga nada sobre ela, nin tampouco se pon en marcha, cando nós temos todo un litoral que podía estar aproveitando parte en algún sitio. Pero, por outro lado, hai outra a enerxía que agora está irrumpindo de forma moi, digamos, forte no que é países adiantados. É dicir, me estou referindo a Estados Unidos, me estou referindo a Inglaterra, me estou referindo a Alemania e me estou referindo a Australia. É dicir, que nestes países que acabo de citar se está poñendo en marcha a enerxía marina, eólica, pero marina de flotante. Hasta ahora, hasta fai tan solo 3 anos, pois o que funcionaba era a enerxía eólica fixa, en donde cerca da costa, nunha profundidade que non podía superar os 50 metros, se instalaban precisamente suxetos ao fondo aeroxeneradores. Actualmente hai unha tecnoloxía que permite instalar a 40 km de distancia da costa galega ou de calquer outro punto e en profundidades de miles de metros incluso, pois hasta aeroxeneradores que poden estar producindo unha cantidad maior do que producen en terra, porque no mar o que é o movimento do vento pois é constante e ao mesmo tempo ten maior forza, por así dicilo, porque non hai as rugosidades que hai no terreno, por así dicilo, en terra. Conclusión, que un parque eólico podía estar producindo a mitad do que están producindo todos os parques galegos en Galicia. Actualmente en Australia, por exemplo, nunha superficie que abarca unha situación xeográfica parecida ao que ocupa Fonsagrada como municipio, 430, 480 km cuadrados que ten ese parque, pois pretenden que produzca aproximadamente 2.000, o sea, que teña unha potencia de 2.000 megavatios e que produzca para 1,8 millóns de fogares. Entón, nos encontramos en que, se somos tamén, digamos, dun país en donde pasa unha autopista polo Atlántico e esa autopista do Atlántico a nadie a pon en cuestión, porque está pasando todos os días 35 barcos que están potencialmente en peligro no sentido de que levan unha bomba de reloxería con petróleo, con gas, con produtos petrolíferos e demais, tamén poden estar, porque non, cerca dese corredor marítimo do Atlántico, tamén pode estar un parque eólico que ocupe 400, 300 km cuadrados e que abastezca e que deixe sin usar a boa parte dos parques eólicos que temos en Galicia. É dicir, hoxe temos un parque vello, por así decirlo, que hai que ir renovando, e antes de renovar todo eso eu creo que é preferible, porque a nivel ecolóxico o permite, despois de facer estudios posiblemente sobre aves e sobre a riqueza faunística do mar. Antes habría que facelo, antes de poñer parques flotantes, pero polas experiencias que hai no mar Báltico, no mar do Norte, que xa están en marcha, en donde unha empresa do Estado español, Iberdrola, é a primeira que está precisamente construindo estes parques, e entonces nos encontramos en que sería unha alternativa idónea para poder evitar todos os desastres que están provocando os parques eólicos na nova construción. É dicir, e aparte, tratar de levar toda esa alteración paisaxística e da riqueza natural galega en terra, pasala, nese caso, a 400 km cuadrados do mar. O que nós fagamos diariamente vai influir moito na todo o que é a sociedade, é dicir, se somos moi sensibles, como somos, a unha sociedade en donde usamos e tiramos, e ao mesmo tempo non nos preocupamos de que hai que ir mellor en tren, ou se non nos importa utilizar o avión para calquer tontería, ou para coller o coche e meterse no centro das cidades e demais, e logo, os responsables públicos de todo isto, é dicir, que tantos concellos que son, polo que se ve, incapaces de
poñer unha planificación adecuada e sostible para o medio ambiente, porque empezamos por ver como se é a mobilidade nas nosas cidades, cando existen alternativas que podemos, non fai falta ir moi lexos para, por exemplo, vamos a Bilbao e vemos como funciona a cidade, entón nos encontramos que hai varios tipos de transporte, non? É dicir, transporte global, non me refiro individual. Entón, aquí, cales son as alternativas que temos? Aquí só se pensa na intermodal para ter un edificio, pero non se pensa en como transportar. É curioso que, por exemplo, en Lugo se fale de poñer unha intermodal entre a estación de autobuses e a estación de tren, e, sin embargo, a nadie se preocupa de se o tren ten viaxeiros para ir desde Lugo hasta Santiago, que non pode ir porque non hai línea, ou ir a Coruña e leva 2 horas e media. Entón, a cuestión está en que primeiro poñamos a base e, entón, despois actuemos. Entón, aquí se fai ao revés un pouco, é dicir, claro que construindo un edificio, pois alguén sale ganando, e proyectando unha financiación de axuda para grandes constructoras, sale ganando. Entón, claro, estamos no medio, pero cando se para a ver un edificio, os novos edificios que fai a administración, como son? Son eficientes, son de aforro enerxético ou son exactamente iguales que nos anos 70? Eu observo o Auditorio de Lugo que está por facer, ou calquera centro, vemos cristaleiras tremendas, vemos aire acondicionado, vemos nun sitio en donde para aparcar hai que buscar sitio, e a cuestión está en que non se pensa, é dicir, que un lado é a teoría no papel e outra cousa é o que se fai na práctica, e non corresponde. Cantos paneles solares vemos nos centros de ensino en Galicia, ou nos hospitales, ou nos concellos? Eu non vexo ningún, é dicir, que nos encontramos que unhas alternativas que xa están aí desde fai anos, na práctica, desde a administración non se dá exemplo, e se non se dá exemplo desde a administración, a quen llevamos a exixir aos ciudadanos normales que se cumplan unha serie de condicións? Claro, é difícil, non? É dicir, en vez de rehabilitar vivendas e estamos construindo unhas novas, estamos perdidos, é dicir, que podíamos ter un aforro enerxético moi grande se ao centro das cidades as recuperamos, e en vez de construir nas aforas novos edificios e novos lugares que se necesita o coche despois para vir á ciudad, a traballar. Bueno, fagamos o que fagamos, actualmente estamos nun punto en donde o nivel do mar vai a subir 15 centímetros ou 20, fagamos o que fagamos, daqui a finales do século, non? E a cuestión está en que a medio e a largo plazo, evidentemente, se poden adoptar medidas a partir deste momento para que non siga subindo, por así decirlo, non? Entón, os acordos de París e todas as, digamos, as formas e fórmulas que hai para tratar de reducir a contaminación e tratar de cambiar, pero claro, é moi difícil pensar que nunha sociedade que acabo de relatar como está neste momento, en donde non se pensa na edificación eficiente, non se pensa na mobilidade social da xente, senón individual, non se pensa máis que en vender os coches eléctricos en vez de vender o coche diésel. Entón, a cuestión está en que, en donde temos unha sociedade desa forma, pois, como non se replantea o modelo social, hai poucas alternativas. Eu penso que, evidentemente, algúns dos grandes contaminadores, como pode ser Estados Unidos, está incluso fora do que é o marxen de tratar de reducir a contaminación, nos encontramos en que vai ser moi difícil, pensando que os grandes contaminadores, China, India, Rusia, Estados Unidos, pois a verdad, pois lles falta moito para que sean efectivos no que é a solución para tratar de que se disminuya a contaminación, non? Entón, bueno, pois aquí non hai unha varita máxica que nos diga isto, nin hai un punto tampouco de inicio, teñen que ser un montón sobre a mesa de factores que influyen para tratar de reducir a contaminación. E a postura individual tamén é importante, como non, pero tamén eu creo que é secundaria con respecto á gran importancia que teñen os gobernos, que ten a administración para facer as cousas como hai que facelas, claro, e influir para que a nivel social pois actuemos dun determinado sentido, claro. Bueno, pois a situación calquera pode xuzgar. No primeiro caso era un tripartito con cabeza no PSOE que se opuxo a que nos levásemos adiante
a proposta, por así decirlo, porque votou en contra. É dicir, que naquele momento o PSOE se opón e o Partido Popular, que estaba na oposición, vota a favor. Neste momento, o Partido Popular, que está gobernando, se opón e o PSOE se abstén. A conclusión, desde o meu punto de vista, é que nin o PSOE nin o PP son capaces de levar adiante unha alternativa forestal como a que a Adega defende ou como a que eu plantexo, non? É dicir, que a cuestión está en que nos vemos inmersos de novo nunha política forestal en donde se prima ao piñeiro e o eucalipto como especies fundamentales, especies de crecemento rápido e que son de madeira barata, por así decirlo, en donde estamos producindo casi do orden da mitad de todo o que se produce no Estado de toda a madeira, o cal Galicia é unha reserva forestal tremenda, porque o forestal é un sector, a madeira é un sector en Europa deficitario e no Estado español é deficitario, é dicir, que nos encontramos que producimos do orden de 8 millóns de toneladas cando no Estado se producen 14, 16 millóns de toneladas. Entón, a cuestión está en que nós temos capacidade para producir outras especies, sí, e además especies de calidad. Nas repoblacións forestales que fan en Alemania ou que fan en Francia, fan repoblacións forestales a corto, medio e a longo plazo. É dicir, fan repoblacións a 30 anos, a 60, a 100 e hasta 200 anos. Aquí en Galicia o único que se fan son repoblacións para cortar nin siquiera en 15 anos. É dicir, que nin siquiera se deixan medrar as especies porque como palillos a madeira se leva para a celulosa. Entón, esa é a situación. É dicir, que nós cumplimos un papel dentro do Estado, un papel que antes falei dil, que era o de ser produtora de electricidade para o mercado español, para o País Vasco, incluso para exportar, e tamén un papel importante forestal, é dicir, son dous papeles moi importantes, non? A nivel forestal somos a despensa, por así decirlo, de madeira do que é o Estado español. Bueno, ENSE determina a política forestal galega, é dicir, a política forestal galega, quen a marca non é o goberno galego, quen a marcan son as empresas forestales e, en todo caso, pois aí temos a ENSE e a FINSA como as grandes beneficiadas desta política forestal. Entón, a cuestión está en que somos grandes produtores de pasta de papel, somos grandes produtores de tableiro, pero nos falta parte do proceso seguinte, que é o que dá os postos de traballo e o que menos contamina. É dicir, nos falta a fabricación de papel, que só producimos unha cantidad insignificante que non chega ao 1%, e, por outro lado, pois resulta que todo o que é a industria relacionada ca carpintería e relacionada con a ebenistería e con muebles e demás, todo eso se reduciu nos últimos anos. É dicir, que zonas tan importantes como Sarria ou como a Estrada, que antes eran, digamos, indicadoras de que a cousa iba aceptable fai 25 anos ou así, agora xa prácticamente quedan reducidos a un marxen moi pequeno. Entón, a cuestión está en que podíamos estar, e máis, estamos importando madeira de calidad, é dicir, esa madeira que podíamos estar producíndose en Galicia, a estamos importando. Entón, nos encontramos en que, bueno, estas industrias son as que determinan, estas que citei antes, son as que determinan un pouco a política forestal, pero ao mesmo tempo non só determinan a política forestal, sino tamén a política de precios, porque antes en Galicia había 3 grandes empresas que compraban eucalipto, agora só hai unha gran empresa que compra eucalipto para Asturias, para Navia e para, ao mesmo tempo, pois para Pontevedra. Entón, eso tamén influye no que son os precios, non? Na oferta e a demanda, pois tamén se ve, digamos, neste caso, collida. E, por outro lado, hai que pensar que temos 600.000 hectáreas de eucalipto, e que se multiplicou por 3 a extensión desde os anos 80, non? Entón, bueno, todo eso, que quere decir? Que, por un lado, a extensión de eucalipto aumentou, pero, por outro lado, disminuiu nas proporcións parecidas o cultivo de cereales, co cales se está importando actualmente en gran cantidad de cereales, millo, por exemplo, é dicir, como íbamos pensar que íbamos a importar grao, millo, cando estamos en un país en donde o millo, pois non hai máis que ver como son os cabazos ou os orros no noso país, que había en todas as granxas, en todas as zonas onde había ganado, pois había millo. Hoxe, actualmente, temos que importalo, chega por o Porto de Coruña ou Porto de Vigo
millóns de toneladas de millo grao e de cereales para fabricar os piensos que hai que darlle ao ganado. Entón, todo eso, que quere dicir? Quere dicir que aquí se hipertrofiou, é dicir, que se fixo unha explosión do tema forestal e se perxudicou a outro sector importante que era o agrícola gandeiro. Entonces, iso é o que temos no noso país. A política forestal pode ser importante, pero tamén é importante a política agraria e gandeira. E nós temos hoxe menos ganado, temos aproximadamente 900.000 vacas, cando chegamos a pasar de 1 millón de vacas a principios de século. Entonces, curiosamente, a cantidade de ganado foi en disminución e, ao mesmo tempo, a dimensión do forestal foi un aumento, non? Iso é o que hai que ver. Que nos interesa unha cousa ou a outra? A política, eu creo que a ganadería, chegamos a exportar no século XIX miles de cabezas de ganado para Inglaterra, para Portugal, e actualmente a cuestión está en que ese mercado non poderíamos abastecelo da mesma forma que fixemos no século XIX, por culpa precisamente de dedicar boa parte dos prados e zonas de cultivo a plantar piñeiros e eucaliptos, sobre todo eucaliptos, claro. Vamos a ver, o piñeiro foi unha especie que se plantou moito antes que o eucalipto e que antes a celulosa era a base de piñeiro máis que de eucalipto. Unha vez que a celulosa se especializou no tema eucalipto, deixou un pouco marxen o que é o piñeiro. Pero eu teño que dicir que o piñeiro tamén foi moi afectado por temas como a choiva ácida. A choiva ácida provocada polas centrales térmicas fixeron disminuir a produción de piñeiros e eucaliptos e incluso trouxo consigo tamén enfermedades. Esa situación agora está cambiando. Por que? Porque o deixar de producir tanta contaminación de compostos ácidos é como unha recuperación de novo desa especie. Entón, venlle de novo alternativas para seguir potenciando o tema do piñeiro. Antes, a zona de Lugo, a partir de 300 metros, se especializaba en piñeiros. Actualmente, por culpa de novas especies de eucalipto, o espacio que ocupan os piñeiros está ocupado ou estáse plantando, cando un se desplaza, pois o ve perfectamente, se están plantando en zonas onde había piñeiros, se están plantando eucaliptos, non? Entón, a cuestión está en que hai unha demanda importante porque a madeira para a serra e para os tableiros, as fábricas de Finsa traballan con bastante piñeiro, non? E ao mesmo tempo hai unha demanda tamén de piñeiro. Entón, se volve por varias razóns que son económicas fundamentalmente, pero non porque o país demande esa especie en concreto, porque nos sitios onde medran moitos piñeiros ou eucaliptos podía estar outro tipo de especie porque xa ocupan terras de boa calidad en algúns sitios. O sea, o que pasa é que se plantou indiscriminadamente tanto pinos como eucaliptos en terrenos de terras aceptables, incluso abandonadas e demais. Que unha ordenación do territorio levaría tamén a unha ordenación das plantacións. É dicir, hoxe o que temos é unha extensión, digamos, 600.000 hectáreas de eucaliptos. Cantas están ordenadas para a produción? Porque non é só plantar. Pois están menos de 150.000 hectáreas están ordenadas. Se podía estar producindo moitísimo máis ca mitad da extensión que temos, se estuvesen ordenados e se fose ao mesmo tempo unha xestión en donde realmente fose equiparable o que fan agora en outros países europeos, digamos que nos levan anos co tema forestal, non? Entón, nos encontramos en que non fai falta unha extensión grande para producir moito. Se pode producir o mismo e se pode incluso producir máis se está ordenado o territorio en extensións máis pequenas, en unha extensión máis pequena co que hai actualmente. Non se necesitan 600.000 hectáreas de eucalipto, é o que quero dicir, en conclusión. E logo, temos unha demanda moi importante de madeira de calidad. É curioso que, por exemplo, o whisky Macallan, este irlandés ou das zonas inglesas e demais, hai dous whiskies que teñen os seus whiskies como embellecidos en barricas de castaño galego. Eso, evidentemente, na provincia de Lugo, hai un aserradeiro que se dedica a cortar madeira que envían a Jerez, a zona de Andalucía, e entonces que fan? Pois ali fan os toneles, ali, digamos, embellecen esas barricas con xerez e logo despois a mandan
a estas fábricas que son inglesas ou escocesas. Entón, o que ocorre é que venden a botella a 200 e pico euros. Quere dicir que, según aquí, a moda, por así dicilo, é viño embellecido en barrica francesa, un viño de calidad. Ali o bo é escocés embellecido en barrica galega. Non deixa de ser curioso, pero para iso fai falta ter carballos e castaños de determinadas dimensións, ben cuidados e demais. É dicir, ter explotacións donde o forestal de árboles nobles, de carballos, castiñeiros e outras especies, pois estén, digamos, aí. Hoxe hai posibilidad, non é como fai 40 anos, de ter producións, incluso a castaña, é dicir, que producións en moi poucos tempo. Antes, para un castaño, había que esperar 20 anos para que dira castañas. Agora, ao cabo de 3 ou 4 anos, está producindo castañas, con mellores xenéticas que houbo en todas as especies. Entón, nos encontramos en que hai unha demanda tamén de castañas que a veces xa non están abastecendo o mercado galego. Hai que compralas fora para poder producir un xamón a base de castaña ou producir nunha granxa carne abastecida con este tipo de produtos. É dicir, que aquí hai un mercado moi importante de produtos galegos que podían estar en marcha e que non están por culpa do pino e o eucalipto, claro. Hai toda unha posibilidad tremenda. Se nós pensamos nas industrias de transformación da madeira, da segunda transformación, en donde haxa posibilidades de facer todo tipo de útiles a partir da madeira e de ter unha industria relacionada ca ebanistería ou con produtos diversos, pois esa é unha fonte, non? Logo, pois, todo relacionado co monte galego, é dicir, aí temos non só a posibilidade de apicultura, sino de ganadería de montaña, en donde podíamos estar competindo coas mellores carnes do mundo, se tuviéramos animales en liberdade, e que ao mesmo tempo, pois, que non nos preocupara demasiado se ven un lobo e se come 2 reses, non? Por que? Porque o que morran de inverno por frío 3 reses dun conxunto. Por que? Porque aí non nos costaría nada aproveitar o noso matorral. Hai algunha política oficial que fala precisamente de que desaparezca ao máximo o matorral. É unha burrada, non? É dicir, que nos encontramos en que o monte, o matorral, pode producir para mel, pode producir para ganado ovino, por exemplo. Nós chegamos a ter no século XIX do orden de casi 2 millóns de cabezas de ovellas. Hoxe, o censo non pasa de 200.000. Entón, resulta que antes éramos autosuficientes en cereales, como decía antes, en millo, en trigo, en centeo, e éramos autosuficientes no que era para abastecer a este ganado, tiñamos máis ganado que agora, e agora resulta que estamos asfixiados nas granxas porque hai que comprar todos os produtos e hai que comprarlos no mercado o precio que nos marca o mercado. Vaya avance tuvemos e vaya modernidade tuvemos, é dicir, que vamos para atrás en moitos aspectos. E este é un diles, é dicir, que podemos aproveitar un monte con moitos recursos, plantas medicinales, podemos aproveitala con mel, podemos aproveitala con ganado, pois un ovino, pero pode ser ganado incluso maior, no sentido de cabezas de ganado vacuno, que podes andar en libertad, ou mesmo cabalos, é dicir, aquí toda a legislación foi para acabar ca cabaña que andaba no campo, non por libre. Entón, houve toda unha serie de normas, hai moitos menos cabalos hoxe no Morrazo, en todos os montes que antes había, pois que fai 50 anos. Entón, todo eso hai que pensalo para o rural, no sentido de que ten que volver unha economía que permita que a xente poda vivir no rural e, ao mesmo tempo, darlle as condicións para poder vivir exactamente igual que poden vivir nas vilas ou que poden vivir nas ciudades, claro. É dicir, non retirarlle posibilidades sociales para que queden aislados e que non teñan nin internet, non teñan... É dicir, todas as posibilidades que hoxe temos teñen que disfrutalas tamén no medio rural. O eucalipto é unha especie que se pode, digamos, escapar de 2 formas. Unha delas é cos incendios, é dicir, escapar me refiero a ocupar maior superficie. Unha delas é plantando e outra é cos incendios. Por que? Porque se dispersan as súas sementes moi fácil e medran en terrenos incendiados. En Ourense hai incendios porque se nós puderamos vivir dentro de 20 anos, veríamos en Ourense algunhas especies de eucaliptos ou outras especies que van a estar no lugar que hoxe hai matorral.
É dicir, que desfacerse do matorral é o primeiro paso para plantar árboles, pero non os árboles que eu comento, sino os árboles que interesa a industria madeireira que está hoxe influindo no campo. Entonces, a cuestión está en que os incendios se dan tamén en zonas arboladas, se dan tamén en zonas de pinos e eucaliptos, co cal quere dicir que tamén é importante o número de incendios que se dan aí. E, por outro lado, hai que pensar que os incendios forman parte do que é a estrategia non só do forestal, sino tamén das industrias, é dicir, non só a estrategia botánica de ocupación de máis territorio, que é unha forma que teñen estas especies, e ao mesmo tempo de estrategia a nivel económico. Por qué? Porque evidentemente as industrias o que ocurre é que están tratando de que se estenda a Ourense, a provincia galega, que apenas ten bosque de forestal. É dicir, que se hai unha provincia en donde a madeira non ocupa un papel importante, esa é Ourense. Eso non sucederá no futuro. É dicir, eu vexo, non son pitoniso, pero vexo que o futuro vai para poñer tamén esas especies en zonas onde hoxe non as hai, así de claro, non? E, sobre todo, pensando en que en Portugal está prohibido incluso a plantación de determinadas especies, como é o caso do eucalipto, non sería raro que, dado que queda cerca tamén de Portugal, que algunhas empresas que están pensando neste momento en alquilar montes ou en plantar na zona do sur da provincia de Pontevedra, pensarán tamén en Ourense como un futuro próximo, non? Porque elas teñen necesidades precisamente de máis cantidad de madeira de eucaliptos, en que, de novo, estas empresas pois actuarán sobre o territorio, influirán a nivel administrativo e a nivel político tamén no que é a administración do Estado ou a administración galega, e tratarán de precisamente influir para tratar de ter, digamos, unha cantidad abundante, por así decirlo, para poder producirles o que están producindo, que é a celulosa e o papel, non? Entonces, como digo, eso existe, e as propias empresas portuguesas o afirman de que teñen como obxectivo o sur da provincia de Pontevedra, porque lle queda moi próximo, non? Entonces, por que non Ourense tamén?